Hola errantes, benvidos, gracias por estar aí. Hoxe vou ir a un sitio cercano, un sitio no que antigamente era un basurero de cristales, e agora pois lle chaman a Praia dos Cristales. A naturaleza pois transformouno nalgo que a verdad parece imposible de creer. Ao lado, non moi lonxe, está o faro de Cabo Silleiro, que tamén o visitaremos e falaremos todo de un pouco das dúas cousas. No traxecto, pois, visitarei a miña abuela, pasando por ali, e tamén pasei por un lugar que hai un compañeiro que miraredes que ten ali unha serie de cousas, e, sen máis, esperando que vos guste, o lío. Para seguir pola Nacional 552 e chegar a Torrosal, no Alto de Tabagón. Aquí podes observar no alto da Portela a desembocadura do río Miño. E sigo pola Nacional 552 para chegar a unha das rectas da parroquia de San Miguel, de frente ao Monte Tecla. E cruzo o río Carballas pola nova estrada. Vou vos ensinar unha foto do ponte da Tamuxe, no que foi reconstruído pola Isabel II, e fai fronteira con dúas parroquias do concello do Rosal, que sería San Miguel e Pías. É unha figura que está no escudo municipal do concello. Deteño un momento a visitar a miña abuela para continuar. E cruzo o concello do Rosal pola Nacional 353 ata chegar a Portecelo, e aí coller a Nacional 552. Unhas vistas impresionantes baixando por esta costa hacia Portecelo. Sigo pola Nacional 552, pero chegar a Oia métome por un recunchiño dunha pequena estrada que hai para chegar ao Mosteiro de Oia. De parada un pouco obligatoria para min para deleitarse con estas vistas do océano. Agora, patrimonio histórico. Parece ser que o primeiro documento fiable di que foi unha doación real do Alfonso VII aos monxes de Oia. Saio do Mosteiro de Oia, no concello de Oia, valga a redundancia, para volver a coller a Nacional 552 surcando o Océano Atlántico a miña esquerda. E na recta paro con Xavier, unha persoa que ten moito que ofrecer, moitos coñecementos que terán
aprender sobre lugares que aquí están, que a veces parecen escondidos. Xavier Garrido, un escultor con moita experiencia, que aparte de esculpir a pedra e traballala con moito mimo, axuda os peregrinos na súa viaxe para explicarlle onde son os mellores lugares para poder parar. Eu sigo a miña ruta hacia Praia dos Cristais. Chego á Praia dos Cristales, ata onde pode chegar a motocicleta. A paisaxe das nubes xa nos faen ver o precioso que é a natureza. Sillas Cíes no noso lado esquerdo, a Panxón no lado dereito, e eu vou camiñando hacia a Praia dos Cristais. A Praia dos Cristais é o resultado dun antigo vertedeiro de tanto cristal que botaron sin pensar en ningún momento no gran mal que facían, ata que chegou a súa prohibición. Pero a acción do océano foi modelando eses restos de vidro, dando lugar ao que están desmirando agora mesmo. Os cristais mezclados ca area. Isto é un auténtico paraxe natural agora, pero gracias á natureza. E a menos dun quilómetro da Praia dos Cristais está o faro do Cabo Silleiro. Foi inaugurado en 1866 cunha lámpara de mecha de aceite vexetal ata o ano 1909, que pasou a ser de petróleo esa mesma lámpara. Pero non foi ata o ano 1960 no que a súa luz empezaría a ser dunha lámpara de 3000 vatios, que dá un alcance de ata 40 millas se o tempo está despexado. Tendo tamén unha sirena cun emisor eléctrico que alcanza 200 millas para cando a climatoloxía é adversa ou moito peor, como por exemplo a néboa, temporal, etc. As vistas desde aquí son impresionantes tamén. Dende o faro ao Cabo Silleiro, deixo-vos con estas maravillosas vistas. Isto agora vai a ser un hotel, polo que podedes vir a visitalo por fora ou incluso por dentro. Ata a próxima, errantes.